Sí, buenos días. Antes que nada, yo también quería mostrar a mi solidaridad con las seis personas que están detidas, precisamente por defender un derecho constitucional que es el derecho a vivienda. No conozco muy por lo miúdo las razones administrativas y legales de este caso. Puede ser que haya razones de cumplimiento de la legalidad. O que sí que veo que en este país a legalidad solo se le aplica a los débiles. También decir a mi admiración por esa gente que estaba aliviante intentando evitar o desafiuzamiento. A mayor parte de estas personas, gente moza y gente que se siente abandonada por los seus representantes, por los gobiernos que deberían de gobernar para ellos y que en cambio gobernan para agredirlos. Le digo más, cuanto más se recorten en derechos, cuanto más se afogue a la gente, más va a haber que invertir en represión hasta que esto revente. Bien, a nuestra propuesta tiene que ver con la suba do canon de Sogama, ecosistema de Sogama. En Galicia tenemos un sistema de residuo de recogida de lixo y de gestión de lixo ecológicamente nefasto. Sogama gestiona el 85% de lixo, apenas reduce, apenas reutiliza, apenas recicla, no composta, y por lo tanto ecológicamente un sistema aberrante. Para hacer un sistema, llevar a cabo un sistema de gestión de lixo que sea respetuoso con los principios de reutilización, de reciclaje, de reducción y de compostaje, no hay nada que inventar, está todo inventado. No es cuestión de que sea complejo, ni es cuestión de que tengamos un carácter diferente de los galegos, los franceses, los escoceses, los ingleses. No, es cuestión de que detrás de esto haya razón de que se fai porque es un negocio para una empresa privada. Esto es, Sogama, una empresa pública o servicio de Unión Fenosa para hacer negocio. A partir de ahí podemos explicar o desastre de Sogama, que no recicla, recicla 1,5%, que no composta, que incinera 51,2% de lixo y que levo vestido hoy con 47,3%. Por tanto, un sistema nefasto, pero eso tiene explicación do negocio. ¿Y cuál es el negocio de Sogama? Pues vamos a ver, ¿cuál es el negocio de Sogama? ¿Y cuáles son las razones por las que los concellos y los ciudadanos de estos concellos van a tener que pagar un 33,4% más? Sogama es una sociedad pública con 51% de participación de Asunta de Galicia y 49% de Unión Fenosa. O principio, Sogama utilizaba a enerxía eléctrica que se producía na planta para as propias instalacións, é dicir, autoconsumo, ata que se tomou a decisión de comercializar a enerxía producida no mercado para cobrar as conseguintes primas a renovables. Todo iba ben, pero quere dicir que, claro, canto máis se incineraba, máis electricidade se producía, máis negocio para Fenosa. Por lo tanto, evidentemente, isto é calquer cousa menos incentivar a reducción da incineración. É dicir, canto peor, mellor que iba a Unión Fenosa, vendendo unha enerxía eléctrica primada tamén que as primas que pagamos todos e todas. Finalmente, a Unión Fenosa, que se concederon todos e cada un dos contratos de suministro e de venta de electricidade, faise un contrato que é o máis trascendente, que se adxudica en maio de 2012 a Unión Fenosa Comercial por un importe de 17.526.764 €. Un contrato que se lle concede por 3 anos máis un de prórroga automática, xusto 6 meses antes de que o Goberno do Estado faga ese decreto 2013 no que se suprimen as primas. E o que era un gran negocio, sobre todo para a Unión Fenosa, pasa a ser unha ruína que se lle traslada aos cidadáns galegos. Non sei se teño moito tempo a entrar en detalles, pero o contrato que se lle adxudica a Fenosa é cun precio de mercado máis 75%. Non hai explicación ni justificación para tal recargo, pero eso sí, Fenosa fai unha oferta moi xenerosa e ofrece o 74,98%, unha rebaixa de 0,2%.
sigue o idilio de Fenosa coa Xunta de Galicia. Polo tanto, unha decisión do goberno do Partido Popular do señor Feijó de darlle un contrato de 3 anos máis unha prórroga automática de 1 ano nos leva a justificar ese aumento do 33,3% de Fenosa. Polo tanto, Fenosa facía negocio vendendo a electricidade de Enxo Gama. Pero outra, pechaba o ciclo tamén con un contrato de suministro de gas de Enxo Gama para o funcionamento das instalacións de 41,5 millóns de euros, tamén adxudicado 19 de outubro de 2011 polo goberno do señor Feijó. Este era o gran negocio. Este era o negocio que impedía ter un plan de xestión de residuos racional neste país. Non hai outra explicación. Non fai falta ser lumbreras para diseñar un sistema que se base na reutilización, na reducción, na compostaxe, na reciclaxe. No, pero detrás había que dar de negocio, unha vez máis, a Unión Fenosa. Gas Natural de Unión Fenosa, unha vez máis, que tamén se lle dá o contrato de 86 millóns de euros publicado onte no DOGA, e que, en cambio, non se lle pode exigir que construa os 4 gaseiros aquí, os construe no sudeste asiático. Algún día saberemos a explicación desta relación entre Unión Fenosa e este goberno da Xunta. Por tanto, canto máis incineraba, máis se gañaba, e foron 2 decisións, hai que decirlo ben alto, cando se está trasladando toda a responsabilidade aos concellos de Galicia, 2 decisións do Partido Popular as que levaron a esta suba do canon que van ter que pagar todos os cidadáns se non se remedia antes. Por un lado, a reforma energética do señor Rajoy, e o segundo, o cambio de clasificación da planta de Sogama decidida polo señor Feijó en 2011, e que, como se reflexan as contas de Sogama, presenta a principal incertidumbre de la empresa para el año 2014. Ou seja, traducido, que Sogama vai ter que devolver 11 millóns por la decisión errónea do señor Feijó de cambiar a clasificación á planta térmica. 2 decisións do Partido Popular que só favorecer a Unión Fenosa que agora vamos a ter que pagar todos, así de clarillo. Non hai volta de folla. Por lo tanto, a nosa proposición é que se revise e que se extinga este contrato, porque é lesivo para o interés público, e que se dedique a electricidade producida na planta para autoconsumo, por posto que será máis rentable para os galegos. Tamén temos presentado, e que non é o seu xeto de debate, unha iniciativa en relación ca débeda financiera de Sogama, porque van saindo cousas á luz. En 2017 e 2018 haberá que devolver, Sogama terá que devolver 25 millóns de euros correspondentes a préstamos subordinados á Xunta de Galicia e Unión Fenosa, que xa no seu momento o Consello de Contas informou que era unha operación onerosa para a Hacienda Pública, prejudicial para a Hacienda Pública, e que vamos ter que devolver a fecha de vencemento de 2017, 12 millóns, e 2018, 13 millóns. Bien, tamén facemos unha proposición para que se muden as condicións, se convierta estes préstamos en ampliación de capital, que era xa algo que suxería o Consello de Contas, que era moito máis beneficioso para a Xunta de Galicia. Porque tampouco os cidadáns saben, porque non hai a transparencia, brilla pola súa ausencia, non saben que o ano pasado, en 2012, Sogama percibiu 2,5 millóns de euros por intereses debido a esos préstamos subordinados. Isto tampouco sale o señor Feijó a anunciar o que lle estamos pagando e encima os intereses por os préstamos subordinados. Por tanto, a Xunta de Galicia ten a capacidade de extinguir este contrato lesivo para interés xeral e ten a posibilidade tamén de facer ampliación de capital que lle evite os galegos e as galegas ter que devolver 25 millóns de euros no 2017 e no 2018. Só fai falta vontade política. Poñer os intereses da cidadanía por encima dos intereses de Unión Fenosa, que está por ver a primeira vez que o faga o Goberno Popular da Xunta de Galicia. Está por ver a primeira vez. E non quero poñer máis exemplos. Por tanto, son propostas concretas que poden resolver a corto prazo o problema da subida do canon de Sogama. E a largo plazo hai que optar, evidentemente, por un cambio de sistema radical que implica a descentralización do sistema, que implique a reducción da producción de lixo, a reutilización, a reciclase, a compostarse, optar por un sistema racional e non poñer por diante o negocio
de unión fenosa por diante dos intereses dos galegos e das galegas. Por lo tanto, isto é unha vergoña, porque hai que decir que a suba do cano excede moito do que vai deixar de percibir Sogama polas primas das renovables. Excede moito. Os beneficios netos previstos para 2014 suben. E unha vez máis, tendo beneficios netos, a Xunta de Galicia e Unión Fenosa incrementarán o seu beneficio polos intereses dos préstamos subordinados. Isto é un negocio infame que fai a Xunta de Galicia a costa dos galegos e das galegas. Bos días, señor Agustín Hernández. Antón, te soñei que vostede iba a ser conselleiro do Estado, non vos era a Administración de Gas Natural e Unión Fenosa. Méritos está facendo bastante.